momentiño. Bueno, boas tardes. Desculpad aquí un pouquiño de demora, pero son os minutos de cortesía. Benvidos e ben chegados e graciñas por achegarvos a presentación. Xa vos lo agradecerán tamén Roberto Mera e Edurne, que é a editorial Belagua, correcto, non? Antes de presentar, si quería decirvos e agradecerlle a eles que contaran comigo para estar aquí, que ademais non sei se viche na prensa, pero son o responsable do lío que se montou coa data que enviei e trabuquei meu aí. Agradecerlle esa confianza depositada, pero agradecerlle sobre todo porque chegou a min unha historia de alguén que eu coñecía exclusivamente polo nome, como outros tantos persoeiros que temos no país que están sen investigar, sen poñer en valor. É unha historia alucinante, non no sentido, falaba con Edurne agora, non no sentido exclusivamente deste Alejandro Viana. Eu non vou falar do libro, quitando a parte, o continente, non? Pero dai falará de Alejandro Viana, tocalle falar a Roberto, por suposto. Pero unha historia dun persoeiro que efectivamente moi descoñecido e non só traballa a historia de Alejandro dende un eido de axudador dos exiliados ou dunha perspectiva incluso de memoria democrática, senón que hai outra perspectiva, debe ter aí documentos e documentos enormes dun grande empresario e, por suposto, un filántropo. Son desas historias que descubrilas axuda moito aos que estamos no círculo e traballamos na memoria democrática, porque ás veces pensamos que xa está case todo concluso despois de tantos anos de investigación e daste conta que alguén na casa revolvendo e falando co avó non os papéis rescata unha figura como esta. E, por suposto, eso é alucinante, porque en cantas casas haberá no país historias destas asolagadas por unha desmemoria galopante que sen ideoloxía aplicada, o que vou decir, é certo que cantos máis exemplos autóctonos teñamos de xente na que reflectirnos como sociedade, indudablemente será mellor para nós. Os exemplos que tiñamos hasta agora, pois un, por exemplo, está fugado en Abu Dhabi, non? Onde se chama que está... Pois podemos cambiar a perspectiva e escoller persoeiros como este. Antes de falarmos un pouco máis do libro e de decir eu 4 cousas, pero o importante aquí é Roberto, a súa editora. Me parece que vamos pasar un audiovisual sobre Alejandro Viana, así un pouco máis entretida, non é a típica presentación al uso. Vou poñer aquí para mirar o que pasa. Está en YouTube. Moi ben, pois quedan uns agradecementos pendentes e un, por suposto,
tamén a Mauro, que non está hoxe con nós, senón estaría, como noutras tantas ocasións que temos presentado aquí cousas, que Mauro Lomba, que mantén este espazo, que é o espazo Nemonon, e de agradecer máis a equipa que está aí detrás, que configura toda esta sala para que poidamos estar non só nas presentacións, senón nas exposicións, etc. Ben que está movendo moito a cultura nesta vila. E, por suposto, a librería Paz, que están por ali detrás, porque son os encargados en Pontevedra sobre todo de fornecernos deste estilo de publicación. Están moi especializados. Eu tamén como editor teñolle cariño as librerías, pero especialmente a Paz porque sempre está. E non só isto, como repito, en calquera publicación que hai sobre a memoria democrática, os máis interesados normalmente en tela para a ciudadanía de Pontevedra é Paz. Dito isto, parece que non se me queda, xa vos agradecín cousas a vos tamén. Nada, vou tentar ser moi breve porque o importante é un persoeiro, que poderíamos estar aquí 3 horas largando sobre Alejandro Viana sen o máis mínimo problema. O libro é unha perspectiva que adquirín eu dende fai uns anos, non? Como editor tamén, de outros formatos. Teño que decir que o primeiro que cando abrín un pouco, botei a lectura diagonal foi envexa, decir, como, esta Edurne chegou unha maravilla aquí ás mans, porque non nos chegaría a nos. Fora o chascarrillo, encantoume, e para vos fagades unha idea da investigación, o que máis tamén me sorprendeu foi a complexidade que se tivo que enfrentar. Coido que empeza no 2002 o 2000 con isto, e despois está moi ben editado tamén no sentido, decía, para que vos fagades unha idea do que hai atrás, que é xa unha bibliografía extensísima, teño por aquí marcado, é un índice onomástico, para que despois terédelo todos, pero enorme, extenso, con moitísimos persoeiros, digo mismo que decía Alejandro Viana, coñecidos, pero outros tantos descoñecidos. Con ese índice onomástico, só botarlle un ollo un pode enfiar a historia da España republicana, ou un Estado republicano, pero a historia de un Estado que se reconstruí, cousa pouco coñecida tamén, nun exilio, ademais que non voltou, como lle pasou a Alejandro Viana, non chegou a pisar despois este país nunca máis. Entón, unha edición estupenda, unha investigación que ademais pareceume complexa, os que investigamos algo tamén, investigar é precioso, vas acumulando, cando chega a condensar, cando che dá a risa, como ahora o autor, non? Porque ten a súa complexidade, está moi ben condensado, incluso está case novelado prácticamente, nese sentido é moi fácil de seguir. A veces publicar unha investigación desta índole faise denso, e imagino que aquí terá que ver Edurne, agradeces aquí ademais parte deso tamén, terá que ver Edurne que sexa tan preclaro, tan accesible, porque é super entretido, e falamos dun libro con unha barbaridade de datos, como os decía, do índice, da biografía que tiveches consultar, e gustoume moito o cadro do final dos que vas contando os exiliados, o que axuda. Non presentei a Roberto, Roberto é abogado, licenciado en Dereito en Ciencias da Administración, en Santiago de Compostela, en Políticas, politólogo tamén, e político, efectivamente, concelleiro. Pero máis gustoume, porque eu sabía de Roberto por unha obra que non sei se coñece moita xente, pero os que andamos en cousas de patrimonio, que é un inventario, un estudo que hai sobre San Breixo de Arcos, toponimia e microtoponimia, non? Sí. Parroquia que vos recomendo visitar é subir o Monte da Picaraña, se mal non me lembro, está ali, non? Todas as pedras que hai por ali, a pedra escorregadoira, e a pedra moi coñecida en Ponteareas, a pena do equilibrio, efectivamente. Entón, tamén recomendación que vos fago non só de lectura, senón de un bo paseo por esa contorna. Que quere dicir isto? Que eu cando digo abogado e tal, é investigador. Eu vexo aquí o perfil, cando estaba accedendo a toda a información que hai aquí, mas o perfil que tes ti xa, por afición, nese sentido foi, non? De alguén investigador. Agardo que sigas con moitas máis, se queres, se tes folgos, con moitas máis investigación deste estilo. Por qué? Porque este ten un componente, como aventuraba ao inicio, moi bo, que é a recuperación da memoria. Moitas veces, cando se fala de recuperación da memoria, é un termo absolutamente etéreo que costa condensar.
pero hai unha recuperación, unha parte da memoria histórica, a mí gusta chamarlle xa memoria democrática, moi esquecida, que non é só literatura, nin son só persoeiros que fican por aí esquecidos, senón que é a parte que a sociedade actual non chegou a absorber dun pasado no que temos que apoiarnos para construir un futuro. Non sei se a explicación sona moi sinxela, é moito máis complexa, escoitándoa, pero unha parte importantísima da sociedade actual. E, como decía ao inicio tamén, sen este tipo de obras hai cantidad de historias que nos quedan, que quedan absolutamente no esquecemento, e quedan no esquecemento, ademais, por unhas políticas culturais concretas. É dicir, non están no esquecemento porque decidíramos nos como sociedade esquecer todo isto, senón que houve unha serie de políticas impostas en momentos onde a imposición a máis era bárbara, con violencia e con sometemento, isto así, neste estado, estamos pagando o pato en certo sentido. Falábamos ao inicio, na prensa falase moito e a comparanza é inexcusable, non? É dicir, o Alejandro Viana é o Slinder, non sei se pronuncia así, Slinder galego, non? Pois todos vimos a lista de Slinder, alucinamos coa historia, como levou Spielberg. A historia é emocionante polo propio filme, pero pola historia en sí deste señor. Pois claro que o Slinder galego. E o mellor os galegos, tivéramos escoitado e estudiado, incluso, sabendo o que o fixo Alejandro Viana, galego, de Ponteareas, aquí al ladiño de nós, pois igual cando víramos a película La lista de Schindler e fagos a comparanza coa memoria, igual decíamos os de aquí, ostra, mira, el Viana alemán. E parece unha tontería, pero non o é, porque ao final é unha mágoa que non pudíramos, os da miña xeración, cando menos, os das vosas tamén, nutrirnos de exemplos autóctonos, de exemplos propios, para abordar moitas historias comuns á humanidade, como a represión, como é a filantropía, como é xogarse el pellejo absolutamente, como fixo Alejandro, para axudar a escapar a xente. E ademais, neste libro descubrín datos moi necesarios. Hai moitos que pelexamos para que os crimes do franquismo se declaren crimes de lesa humanidade, non teña prescripción, e cando menos socialmente sexa recoñecido así. Hai unha parte judicial que xa veremos se algún día chegamos a ela, non? E aquí aporta datos moi bons sobre hai un fío que descubrín novo, que é esa persecución que incluso fai a propia falange española fora do país a xente. É dicir, claro, xa non é esta historia española de la guerra mueren todos. Non, hai unha ideoloxía aplicada, un exterminio concreto por razóns ideolóxicas a xente incluso residía xa fora do país. Lendo o libro, redescubrín un fío máis polo que podemos tirar. Entón, o libro non só fornece de aspectos emocionais e de aspectos sociais, senón que fornece incluso de aspectos xurídicos. E mira que teño falado desto, temos falado moito destas cousas, e nunca estudara nela perspectiva de, oye, que os iban buscar fora, que incluso exiliados os podían, os chapodaban directamente. Pouca discusión hai, xa non intraestatal, senón internacional, para apoiarnos deso os que estamos personados na querella argentina. Fala tamén, xa me estou estendendo demais, que era máis acotado que tiña por aí. Fala tamén de Alexandre Bóveda, indudablemente, eu son o neto, encantado, pero máis fala de, e mira que curiosa é a vida, porque efectivamente o mellor libro que temos sobre Alexandre Bóveda, figura moi coñecida en Pontevedra, é un libro que escribeu Xerardo Álvarez Gallego, que era o seu cuñado, o irmán de Amalia Álvarez, non? A dona de Alexandre Bóveda, que é Vida, Paixón e Morte de Alexandre Bóveda. Ese libro podes escribir porque el sigue vivo, pero que sigue porque iba a matar, era tamén do Partido Galeguista, entón sigue vivo porque consigue fugarse, e consigue traballo, consigue unha posición social acomodada que lle permite abordar a escritura do libro, porque a vida é así, gracias a Alejandro Viana, que o recomenda, ademais, nese exilio para traballar despois en Cuba, que é onde recala, finalmente, en Miami. Entón, incluso os descendentes e os seguidores da memoria de Bóveda ainda temos, en certo sentido, unha débeda tamén con Alejandro Viana que redescubrimos aquí. E quedamos en outra cousa por aí. Despois é unha historia moi común que me chamou a atención, que é o que nos pasa en moitas das nosas casas. Como chegaches a historia do teu propio parente, como chegamos moitos de nós. Igual que o silencio social funcionou a perfección, funcionou dentro dos domicilios. Ese silencio imposto funcionaba nas casas. Non se falaba do que ocurrira
cos nosos parentes nas nosas propias casas. Moitas veces atopámonos hoxe en día, en 2022, vas a unha casa a seguir con investigacións, de que o neto que che empeza a contar un pouco porque o propio avó ainda ten aquel trauma, indudablemente, e costalle contar. É unha historia común, pois o 95% dos casos que seguimos recuperando. É alucinante tamén nese sentido como aínda non somos quen de sobrepoñernos. E cautivoume moitísimo, emocionoume demais, e teño aquí anotado. E se me deixas, leo, fago miñas as túas verbas, porque a máis pareceme, e seguro que compartes emoción comigo. El di aquí, ordenar de xeito coherente toda esta información. Vou poñer as gafas, que as canas e os ollos non perdoan. Ordenar de xeito coherente toda esta información abrumadora e darlle forma escrita cun relato cronolóxico e prolixo foi só cousa de tempo e de paciencia. Indudablemente, comparto absolutamente. E aquí cautivoume. O meu avó, que foi quen lle estivo contando e quen lle descubriu a historia a Roberto, que compartira conmigo as vicisitudes da investigación, as súas sorpresas, as descubertas, agardou con plena lucidez hasta os 101 anos para escoitar da miña voz a historia de heroísmo e injusto esquecemento protagonizada polo seu propio tío, nun dos episodios máis dramáticos da historia dos éxodos e persecucións políticas na Europa do século XX, cando o fascismo afogaba boa parte do continente e as súas víctimas víanse acurraladas sen escapatoria en solo francés. Sigue con cousas moito máis tal, pero cando collín o libro, lín identifiqueime, puiden empatizar coa emoción de alguén que estivo con esa historia agochada nunha gaveta, chegas ti, recuperas, investigas, sentas e escoito da túa man. Eso ten que ser impagable. Nada máis. Muchísimas gracias. Un inciso, esquezouseme a decir, quen quere falar agora de vos? Sí, eu falei. Que ademais Gerardo era padriño desta señora que está aí sentada, miña nai de branco, que lle decía, por certo, chamei e tal, era teu padriño, non? Porque tivemos pouco contacto con él, estaba exiliado, ao final o contacto foi menor, pero mira ti, acaba todo aquí nesta pequena vila. Pois nada, eu non podo dicir moito máis do que dixo Valentín, que fixo unha análise moi completa do que foi o traballo de edición deste libro, non? Para min, unha gran honra que chegara ás miñas manos un libro deste calibre, unha historia así. Recordo que era a época, foi o ano pasado, cando os refuxiados de Afganistán saíron en masa, e eu estaba con Roberto planificando o libro, redactándolo, estruturándolo, buscando corrixindo e tal, escoitaba de fondo as noticias dos refuxiados afganos. Hoxe atopámonos en unha situación moi similar, pois temos aí a todos os refuxiados ucranianos, unha guerra horrorosa que eu non sei vos, pero eu cando o vídeo este que o vin xa varias veces en distintas presentacións, cada vez que o vexo conmóveme, esa música tamén tan épica e tan... Son imaxes, pensar que son imaxes reais, que eso pasou aos nosos avós, que todo o que foi a historia despois da Guerra Civil, que non se coñece, porque nós íamos á escola e rematábamos a historia de España co alzamiento militar, e non coñecíamos a historia dos republicanos. Que pasaba cos republicanos? Que pasaba cos que non eran de dereitas? Que pasaba cos perdedores da guerra? Entón, é curioso, pero eu teño que confesar que lendo o libro de Alejandro Viana aprendín historia de España, aprendín a historia dos republicanos, do exilio, da xente que tuvo que fuxir. Sí, sabías que fuxían, claro que fuxían, pero o que ti dixeches, pero es que foron a unha Francia que enseguida foi ocupada polos nazis. As relacións diplomáticas e as relacións de gobernos facían que tampouco era seguro Francia para eles, porque estaban os alemáns amigos de Franco. Entón, vas coñecendo a historia, unha historia que non te contaron, e dices, é que todo é tan complexo, é que todo é tan... para a vida dunha persoa como Alejandro Viana, que cando leades o libro
conmove moitísimo, porque el tiña unha moi boa posición en Vigo, en Galicia, el tiña moito dinero, era un tipo adiñerado de haber traballado toda a vida, ser un industrial, un tipo botado para alante, que decidí que se foi a Francia cos refugiados, co goberno da República, que hai que saber tamén que houve un goberno no exilio, podendo haber ido. El sacou de ali a 17.000 persoas, el, axudado como xefe do Servicio de Evacuación de Refugiados Españoles, que foi unha historia que montou o goberno da República no exilio. En fin, facendo o libro, como decía, vas aprendendo historia. E despois, además, coñeces certas coincidencias, aparecen certas coincidencias. Este ano, o Día das Letras Galegas se dedica a Florencio Delgado Gurriarán, que foi un hombre que saiu de Francia nun barco que fletou Alejandro Viana. Se ve esas datas, o momento é que este señor estaba aí. Se vemos unha película, entre todos eses refugiados agolpados nos barcos, no Sinaí, no Cuba, estaba este home, estaba Concha Castroviejo, estaba moita xente galega, española, que ademais son moitos anónimos, pero tamén outras persoas que son un pouco coñecidas, non? E, bueno, non quero enrollarme. Pareceme super emocionante o libro, porque a historia é, como se di, de película, e a forma que tivo Roberto de facer o libro é tamén ten ese componente divulgativo e de fácil de lectura, que apetece seguir. Está estruturado de un xeito moi sinxelo, 5 partes, vai contando. El apóiase, ademais, en unha insente documentación que atopou, que ademais é que resulta curioso que unha persoa da que non se sabe nada, resulta que había tantísima documentación, porque el escribía cartas como xefa do Servicio de Refugiados, de Evacuación dos Refugiados, a distintos centros, bueno, como se chamaba? Delegacións en Túnez ou en donde máis, en Burdeos, non recordo. Entón, todas esas cartas que se cruzaban co goberno vasco, con infinidade de persoas, están aí, están falando ademais do que era el como ser humano, das cousas que lle preocupaban, de como se sacrificaba pola xente, como se entregaba. Entón, é unha historia que é historia de España e é perfil biográfico dunha persoa comprometida, unha persoa que encarna como ninguén os valores republicanos de compromiso, de solidariedade e de entrega a xente, non? E, bueno, non enrollo máis, porque, como lle dicía antes a Valentín, para min Alejandro Viana tamén é un pouco o meu bisavó, pero vou deixar o protagonismo a Roberto, que vai contar moi ben como surdiu a historia e como fixo o libro. Gracias. Bueno, boas tardes ou case noites a todos e a todas, e moitas grazas tamén pola vosa asistencia, moitas grazas a Valentín pola súa presentación e por axudarnos a organizar este acto, e Durne por estar hoxe aquí, ao Espazo Nemonon tamén por deixarnos este local para facer este acto de presentación. Bueno, a verdade é que para min facer todo este traballo que culminou agora co libro foi probablemente o máis importante que fixen na miña vida, non? Non o feito de escribir un libro, que tamén é algo novo e inédito, senón a sensación que me provocou todo o proceso de estar resucitando unha persoa, non? Eu a sensación que tive foi a de resucitar un morto, pero morto no sentido máis profundo da palabra, non? Unha persoa que estaba sepultada no esquecemento, da que non sabíamos nada, ni siquiera na familia, e que de repente, cando empezas a facer a investigación e atopas todo o que atopas, tes esa percepción, non? Esa sensación. Eu, como comentaba antes Valentín, as primeiras noticias que tive da asistencia de Alejandro Viana era cando os domingos iba a casa do meu avó en Pontareas, o meu avó Ponceno me permitir que poña aquí unha imaxen del,
Ponciano Mera Viana, que era sobriño de un dos sobriños de Alejandro, porque sempre se falaba na casa, así moitas veces, do tío Alejandro, que fora deputado, entón se dicía como unha especie de orgullo, ¿no? Temos un deputado na familia, e que morrera en México, pero nada máis que iso, non se contaba máis nada, non sabía nin de que fora deputado, nin por que acabara en México, se fora na migración, nin en que época, nin nada parecido. Estamos falando dunha época, un rapaz aínda, falamos finais dos anos 70, sabía que era moi querido, feito un irmán pequeno chamase Alejandro, en memoria e na honra do tío Alejandro, e moitos Alejandros na familia, hoxe hai aquí algún Alejandro tamén da familia, e, por lo tanto, eso era o que había sobre o famoso tío Alejandro. Bueno, mo avó, de alguma maneira, a pesar desa pouca información inicialmente, nesa época, nos anos 70, 80, de alguma maneira é o que permitiu conectar ese pasado co presente, que o libro xe estea aquí, e de alguma maneira as fotos que poño aquí tamén conectan o pasado co presente. Esa foto do meu avó xa nos últimos anos da súa vida, el morreu no ano 2013 con 101 anos, e a foto que está ao lado é o meu avó na guerra civil no frente de Teruel. El participou na guerra, e eu, lóxicamente tamén, cando empecé a ter algo de idea da política e da historia, pois tamén me compuxen un prexuizo de que, bueno, o meu avó debía ser, se fora no bando de Franco, e que tiraba para ese lado. O último que imaginaba que un rapaz de 24 anos non elixía bando, no ano 36 en Ponteareas. E un pouco con ese prexuizo, pois tamén imaginaba, que eran moitos seus tíos, pois sería procurador nas Cortes, ou algo así, marcharía para México por emigración. E entón, a cousa quedou aí durante bastantes décadas, non? Ata que ao final, cando un xa vai coñendo máis formación e máis coñecemento, un día de casualidade, pois, formulei a ecuación, non? De deputado en México, cando sabe que México foi o destino dos exiliados, mellores exiliados, a ver se é mellor que foi deputado republicano. E estamos falando xa do ano 2000, xa tiño casi 30 anos, que xa deixara pasar tempo de abondo, que lle pregunto ao meu tío, ao meu avó, por casualidade, lle pregunto se efectivamente era así, e me confirma, non? Esa hipótese, e aí saca entón unha carpeta, un cartafol que tiña guardado, onde tiña algunha información que nunca antes sacara. Saca cando eu lle pregunto, non? Pues 30 anos nunca o sacara motu propio. E unha carpeta onde tiña algunhas cosas mecanografiadas por él, unha semblanza biográfica así moi sinxela, para a Enciclopedia Gallega, que nunca se chegou a publicar, de feito, que lle pediran, alguén da Enciclopedia Gallega, e un recorte do Faro de Vigo, destes de memoria de Vigo, de historia de Vigo, donde se falaba de nos anos 90, de Alejandro Viana, bueno, sobre todo a súa etapa en Vigo, ata o 36, pero logo se mencionaba algo do traballo humanitario no exilio, non? E unha foto que tiña de Alejandro Viana en México, era basicamente iso, pero iso xa foi suficiente para decir, cuidado, aquí hai un personaxe da familia que hai que intentar saber máis, non? Porque, evidentemente, o meu tío, o meu avó non sabía case nada do que fora do 36 en adiante, el tiña 24 anos, xa nunca máis volve a ver o seu tío, que morre en México, e máis alá de cuestións de índole familiar, que incluso lle transmite a súa viuda cando regresa para Galicia, pois de toda a súa actividade no exilio en Francia, na Guerra Civil, e logo en México, pois prácticamente ninguna información había, non? Entón, a partir desde aí, empeza xa, digamos, o traballo de investigación. Primeiro, contactando coas fontes orais que ainda poderán quedar. Pois que lamenteime, non, de ter chegado en certo modo tarde, porque nos anos 90, co tempo, a medida que avanzaba coa investigación, iba descubrindo como xente que me podía ter facilidade de información morrera durante a década dos 90, e eu, de alguma maneira, cheguei tarde, non? Ainda así quedaba todavía xente na familia, algúns exiliados que tamén o coñeceran. Bueno, empecé con todo ese contacto de recoller canto antes toda a información que pudiera haber oral. Aí consigo tamén, a través da familia política del, da súa muller, consigo, entre outras cosas, un álbum de fotos que me regala unha sobrinha política, un álbum de fotos, unha xoia de dúcias de fotografías de Alejandro Viana nos anos 10, 20, 30, hasta o 52, que morre. Aquí tedes así algúns exemplos desas fotografías, son fotos en monte de balneario, onde pasaba moitas tempadas. Aí está, unha das fotos está cun personaxe que algún seguramente vos sonará, Cesario Corval, coñecido como médico dos pobres de Vigo, que ten en Vigo unha rúa dedicada, era íntimo amigo de Alejandro Viana. Ben, como digo,
a investigación foi avanzando depois das Fontes Orais, facendo pesquisas en todo tipo de arquivos, en Galicia, en España en moitísimos lugares, en Salamanca, en Bilbao, en Madrid, en arquivos do Estado, en arquivos de forzas políticas, en Portugal, en Francia, en México, a nivel de hemerotecas, pois moitísima información que iba topando do Faro de Vigo, del pueblo gallego, sobre todo o primeiro terzo do século XX. Bueno, en definitiva, moitísima información que, a fin de contas, o que poñía de manifesto que deixaron un rastro documental inmenso, que non tiña ni a máis mínima sospeita coa pouca información que tiña o meu avó guardada, non? Bueno, entre esa información hai algunha, como aquí comentabas ti, que conseguí na Fundación Alexandre Bóveda, de correspondencia con Alexandre Bóveda. Atopei tamén moitísima información en libros, en biografías e, sobre todo, en memorias de exiliados, tanto recoñecíveis como exiliados máis anónimos, que ao chegar a América decidían contar as súas propias vivencias e publicalas, e donde moitas desas memorias aparecen referencias a Alejandro Viana, non? Se fixo unha búsqueda ardua de libros descatalogados na Biblioteca Nacional, sin índices onomásticos, buscando por a estrutura do libro, pero pagaba a pena, porque ao final atopabas, non? Moitas veces cousas, e cousas ademais moi importantes para ir, digamos, completando ese puzzle con todas esas pezas que ibas recollendo con fontes variadas, non? Hemeroteca, como digo, bibliografía, fontes orais, etcétera, etcétera. Ben, depois de 10 anos de traballo e de investigación, en 2010, máis ou menos, 2011, xa había un volumen de material inmenso, dende que ele nacera en 1877 ata o 52, que morreu, e xa era o momento de empezar a escribir, había que redactar, había que darlle forma a todo iso. Foi un traballo, como dicía antes Valentín, de moita paciencia, donde ao final se lle deu forma de traballo, vamos a decir, de traballo de investigación, un traballo académico, moi extenso, moi denso e moi extenso. Para que nos fodase unha idea, o que é a biografía del como traballo de investigación, este é un libro de 200 e pico páxinas, neste formato serían sobre 1600 páxinas a biografía completa de Alejandro Viana, non? Permite ter unha idea, dar unha idea do volume. Eso non quer dizer que o traballo de investigación estivera rematado, porque con posterioridade, e ainda hoxe en día, a investigación sigue aberta, eu creo que vai seguir aberta toda a vida. Me dices que me animara a seguir investigando, xa con este xa me chega. Bon, eu creo que estarei todo o resto da vida porque siguen aparecendo cousas. Entre outros motivos, porque cos avances tecnolóxicos dos últimos tempos, pois, hoxe en día, a labor de investigación é máis doado e é máis fácil atopar cousas que antes era máis complicado, non? Por poñer un exemplo, hai poucos anos, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet, aproveitando a digitalización que se está facendo dos arquivos, pois de repente atopo 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, que fora presidente da República Portuguesa, que se exiliara a Galicia a finais dos anos 20, e estivo aquí vivindo hasta principios dos 30, coa ditadura de Salazar, que me permiten descubrir que Alejandro Viana fora o anfitrión de Bernardino Machado aquí en Galicia, que estivera apoiando os exiliados portugueses, incluso pagándolle esa pensión en Vigo, etc. Eu non tiña nin a máis mínima idea, non tiña ninguna pista que me pudiera ter levado a ir á Fundación Mario Soares, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar esta información. E apareceu de casualidade porque ese arquivo digitalizou os seus fondos, os puxo en internet e co nome Alejandro Viana. E me apareceu iso. Non era unha peza que me faltara do puzzle, porque eu tiña xa o puzzle completo, pero era unha peza nova que se lle podía facer, lóxicamente, encaixe, non? Este é un exemplo de unha desas cartas e, bueno, como digo, o proceso continúa de investigación porque, de feito, ainda recentemente atopei novas cartas digitalizadas con Giral e con outros persoeiros do exilio. Hai pouco teses doutorais que se colgan tamén en internet de outros investigadores. Pois hai pouco unha tese doutoral sobre o exilio en Bos Aires, onde descubro que as sociedades galegas de Bos Aires teñen en os seus arquivos moitísima documentación e correspondencia de Alejandro Viana dende París, cando estaba ao frente do servicio de evacuación. Bueno, a partir do momento que está o traballo de investigación feito, claro, eu ainda que lle dou a coñecer ao meu avó, e iso é unha satisfacción, lerlle todo ese traballo onde prácticamente non sabía nada da historia do seu tío, de todo o que se descubrira, quedaba algo fundamental, que era dalo a coñecer. A mí non
non me conformaba con simplemente telo rescatado eu e no ámbito da familia. E máis alá de publicar algúns artigos nalgúnas revistas en Pontareas e pouco máis, había necesidade de contar a súa vida a través dun libro, non? Bueno, e aí había que facer frente a varios retos importantes, non? O primeiro, resumir, claro. Non podíamos publicar un libro de 1600 páxinas porque evidentemente o que se trataba era de popularizar e divulgar a figura e a trayectoria de Alejandro Viana e non de sacar un libro intragable que ao final che compran 4 amigos que o poñen nunha estantería para que ocupan moito e que dificilmente o lerá ninguén, non? Había que dar a coñecer a historia porque era unha historia incluso, como dicía antes Edurne, épica que podía ser pues, moi fácil de trasladar a xente, pero había que resumirlo. Eu, a verdade é que o de resumir non é algo que se me dé moi ben, espero xe non dar exemplo, pero é unha cuestión bastante complicada. En este caso, con esa componente afectiva, pois ainda máis, non? E cando vai empezar a recortar, bueno, e onde recorto, non? E cada vez que recortaba algo, pois como que che doe, primeiro por iso, e segundo, porque tamén sabes que estás privando a xente de saber iso sobre Alejandro Viana, de coñecer eso que estás recortando, que estás suprimindo, non? Do traballo. Bueno, a pesar dese sofrimento, ao final sí que se conseguiu, do punto de vista cuantitativo, o libro quedou reducido a un número de páxinas asequibles, son 200 e algo páxinas, que non teñen dificultade en canto a súa lectura pola súa dimensión, non? Bueno, había un segundo reto que era intentar que o libro fora agradable, que fora ameno, non? Iso xa todavía máis difícil que o de resumir. Eu, de dotes literais como escritor, nada, eu me dedico a escribir demandas judiciais e facer notas de prensa e era algo que me asustaba un pouco. Digo, bueno, como conto todo isto? Porque a nota de investigación era sinceramente aburrido e con moitísimas notas a pé de páxina citando as fontes de todo canto se afirmaba, xa casi por deformación profesional, probando e demostrando de onde saía cada unha das afirmacións, non? Bueno, aí, depois de darlle moitas voltas, afortunadamente atopei unha solución que creo que funcionou, por menos o que me di a xente que leu o libro, que é fácil de ler, que é ameno e agradable, que foi aproveitar os materiais que tiña disponibles, non? Realmente, se o libro é ameno, non é tanto por unha, digamos, un mérito meu, como mérito dos materiais que conseguín atopar e o que decidín foi poñer a falar os protagonistas no libro. E eu intentar falar o mínimo posible, como narrador, pero me dei conta precisamente cando estaba vendo como contar algo que Viana contaba na correspondencia e cheguei á conclusión de que a mellor maneira de contarlo era poñer a Alejandro Viana a dicirlo, non? Entre outros motivos, porque naquela época escribía de unha forma moi diferente a como escribimos hoxe en día, non? Realmente escribía de unha forma casi literaria, non? Coidando moitas expresións. Entón, dixe, bueno, para que vou eu a darlle máis voltas, se xa como contan eles, é realmente como ten esa componente ou esa sensación literaria, non? E efectivamente o que fixen foi condensar, resumir, para que non fora pesado, e ir enlazando todas esas fontes de información, correspondencia, o que din algúns refugiados sobre Alejandro Viana, o que poñen en boca del, incluso en algún caso, como cando se atopa en Burdeos e o presidente do Banco Exterior de España, López Barrantes, que está ali, se atopa con el, conta nas súas memorias o que Viana sinte, o que está vivindo, o que Viana lle di, incluso lle pon en primeira persoa, non? Como se fora casi unha novela e unha narración do que lle está transmitindo Alejandro Viana, non? Bueno, como digo, todo iso permitiu crear un libro que efectivamente se pode ler con facilidade e que por momentos parece casi unha novela, non? Ainda que este basado en feitos absolutamente reais, e hai momentos que incluso parece que hai como unha sorte de diálogos, non? Cando en realidad son documentos, pero que se van engarzando de maneira que dan esa sensación, non? Bueno, como digo, o libro está baseado todo en feitos documentados. É certo que para facelo áxil de ler únicamente se citan as fontes daquilo que aparece citado literalmente, textualmente. Logo hai cosas que eu afirmo que calquera podía decir, bueno, e de onde saca isto, non? Decidimos non facer moi densas as notas a pé de páxina das citas das fontes, e en todo caso, ahora explicarei, se pode comprobar se efectivamente todo o que se está dicindo está fundado en algún tipo de fonte documental. Porque para superar ese trauma do resumen e da eliminación de información, ao final atopamos unha fórmula e unha solución moi sinxela, non? Que foi crear unha páxina web, non? Estes son dous exemplos, dous pantallazos da páxina, unha páxina modesta, pero
que é moi práctica para a finalidade que se persigue, que é poñer a disposición de todo o mundo toda a información sobre Alejandro Viana, incluído toda a galería de fotografías que conseguín atopar durante toda a investigación, entre outras cousas por si hai xente que me pode axudar a identificar a persoas que eu non sei quen son, e tamén outra vez de investigación que ahora mesmo non está disponible porque estamos depurando para axustar ao que é a estrutura do libro, pero que en breve estará aí tamén disponible para calquera persoa que quera profundizar máis, ou investigadores, ou incluso para quen teña dúbidas sobre cuestións que se afirman, saber de onde sae, non? Non hai ninguna licencia artística, xa dixen que non teña dotes artísticas ni literarias, e, por lo tanto, se vedes incluso en alguna pasaxe, como unha en concreto, onde se di que cando Viana se escapa hacia Francia, con varias persoas máis, ese día era un día soleado, non é unha licencia artística que me tomara, sino que está baseado nunha fonte, que é unha fonte oral, que está en YouTube, unha persoa que convivía e acompañaba nese momento, donde conta que ese día era un día soleado. Por lo tanto, se o di esa persoa que estaba aí, eu non vou poñelo en dúbida nin en cuestión, non? E logo tamén había un último reto que era atopar quen publicara o libro, ademais de facelo resumido e ameno, facía falta que alguén o publicara, e tiven a sorte de dar a través dunha compañeira común, unha amiga común con Edurne e con Belagua, que no primeiro momento mostrou un entusiasmo absoluto coa historia, co libro, co proxecto e a súa publicación, e que ademais, por lo menos eu, no meu punto de vista subxetivo, non é que sexa un entendido, eu quedei moi contento porque me hace un libro moi bonito, na presentación, na maquetación, moi doado, moi agradable, a lectura desde o punto de vista incluso estético, o que é o produto final. Bueno, eu dicíamos que, como se comentei antes, que o libro fala da vida de Alejandro Viana dende o ano 36 en adiante, pero Alejandro Viana no ano 36 tiña casi 60 anos, non era un rapaz ni un mozo, xa tiña toda unha vida percorrida, unha vida que se comenta moi por enriba nas 3 primeiras páxinas, simplemente a efectos de contextualización, para un pouco entender quen era Alejandro Viana. Eu creo que sí que é unha cuestión interesante a comentar nestas presentacións, sobre todo para aquelas persoas que vayan a ler o libro, que xa o teñan lido, para que podan poñerse máis en situación, incluso poñerse con máis facilidade na pel de Alejandro Viana e todo o que vai ser as súas vivencias a partir do ano 36. Alejandro Viana naceu en 1877 en Pontareas, no seo dunha familia moi humilde, e moi pronto, xa con 14 anos, o mandan para Vigo a traballar, entre outros motivos, porque, como dicía o avó, o rapaz apuntaba maneiras, apuntaba capacidades, era un rapaz moi espabilado e tal, iso é o que o meu avó recorda que contaba a súa avó, dicir, a nai de Alejandro Viana, con quen viví moitos anos na súa casa. E o mandaron para Vigo a traballar nuns comercios, nos negocios de unhas persoas moi pudientes de Pontareas que estaban asentadas en Vigo, os Arbones, os Garra, os Castellanzuelo, familias de rancio abolengo moi ben posicionadas en Vigo, e el rapidamente ali de forma autodidacta se forma no círculo mercantil. Todo isto sabemos gracias aos ecos de sociedade del Foro de Vigo, onde conta incluso que sacaba moi boas notas no círculo mercantil cando se formaba en contabilidade, e con moi poucos anos, xa con 20 e poucos anos, xa se convirte en xerente dunha empresa relacionada con estas persoas, que é unha empresa moi curiosa. Bueno, vamos a mirar aquí algunhas fotos desa época. Aquí vemos unhas fotos coa súa dona, ahora falaremos do seu casamento. El se pon frente como xerente dunha empresa moi particular, que era unha empresa de comercialización e exportación de ovos, que exportaban ovos a Inglaterra, a Marrocos, e que, para vos falarse unha idea, e que explica en parte a fortuna que consigue despois Alejandro Viana, para falarse unha idea, en teses doutorais sobre exportacións do Porto de Vigo na primeira década do século XX, por diante das conservas, só por detrás do peixe e de algún produto máis, pero incluso por diante das conservas, os ovos era un dos produtos de maior volumen de exportación. Pero claro, conserveiras había moitas, empresas de ovos só había unha en Vigo e outra en Vilagarcía, non? E eran ademais 3 socios, os da empresa, nada máis, non? Bueno, como digo, el empeza ese camiño no ámbito industrial, na burguesía viguesa, casase pronto con Josefina de outras fábricas, de familia catalán, que viñeran para aquí nos tempos da salgadura, que se dedicaban xa en su momento ás conservas. Aí se mete xa tamén no negocio das conservas, se converte tamén en conserveiro, cos seus parentes, cos seus familiares políticos, se converte en representante da Asociación de Conserveiros de Vigo, é o representante dos exportadores do Porto de Vigo. Nos anos seguintes vai seguir participando en moitísimas iniciativas empresariais da cidade,
é un dos promotores do Estadio de Balaídos, acaba sendo presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das grandes empresas da cidade naquela época, é vocal da Caixa de Aforros de Vigo, é accionista do Banco de Vigo, está metido en muitísimas iniciativas empresariais e industriais. No ámbito persoal, ele casa con Josefina Dotras, pero non ten fillos, non ten descendencia, pero isto xa é outra mostra tamén do seu altruismo e da súa xenerosidade, acolle a 6 sobriños que quedan órfos de nai da súa irmán e que o pai os abandone, que aparecen en Pontareas descalzos, que non recordaba o meu avó, e acolle eses 6 sobriños, que eran nenos de menos de 12-13 anos, os acolle a todos na súa casa en Vigo e os coida e os trata como se foran os seus fillos, e es da formación e, como digo, os ten como se foran os seus fillos durante as décadas seguintes, non? Aí vedes unhas fotos del coa súa dona, coa súa sogra, e no ámbito social tamén se convirte nun persoeiro moi relevante da cidade. É fundador do Ateneo, é cofundador del Pueblo Gallego, con Portela Valladares e un pequeno grupo de persoas, un dos principais xornais galegos do primeiro terzo do século XX. No ámbito tamén social acaba sendo presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que era toda unha institución naqueles tempos na cidade, e está tamén, como digo, embarcado en moitísimas iniciativas e moitísimas entidades sociais da cidade. Monta tamén unha fundación porque se fan homenaxes a él, a Cesario Corval, onde se recaudan fondos entre os veciños de Vigo e destina eses fondos a crear unha fundación Alejandro Viana de apoio á infancia, etc. Aquí tedes unha imaxe tamén del, por exemplo, no Círculo Mercantil de Vigo, un encontro do Círculo Mercantil de Vigo co Círculo Mercantil da Coruña. Proba desa actividade social e desa filantropía. Pois aquí tedes, por exemplo, unha información en prensa no Pueblo Gallego dun partido que ele organiza en Portugal, entre o Porto e o Celta, para recaudar fondos para un sanatorio en Portugal. El tiña moitísima relación con Portugal polos negocios, porque tiñan delegacións da empresa esta dos ovos en Portugal, tamén coas conserveiras en Leixós, en Matosiños, e tiña moitísima relación con Portugal, tanto así como o avó recorda, dicía que tiña unha habitación alugada nun hotel en Porto todo o ano. E a cantidad de veces que iba ali, xa hai moita correspondencia tamén del con persoeiros portugueses, e isto é un exemplo máis do que comentábamos, non? Bueno, no ámbito político, el xa, na primeira década do século XX, xa participa nos momentos republicanos, de feito, incluso é encarcerado, cando hai unha sorte de revolución no 17, encarcerado durante 2 meses no Castelo do Castro, e xa na década dos 20, el se converte en teniente alcalde do goberno que preside Gregorio Espino, outro personaxe sobradamente coñecido, sobre todo en Vigo. Aí vedes na imaxe a corporación, Gregorio Espino que está a dereita, a esquerda Alejandro Viana, o teniente alcalde, realmente é o motor do goberno. Gregorio Espino máis unha figura simbólica, o que está sempre na prensa, actuando, defendendo a acción do goberno, enfrentándose coa oposición, é el. E, bueno, aquí temos outra imaxe de algúns deses actos oficiais nesa época, con Gregorio Espino, con Carlos Sotelo, que daquela era ministro, que nunha visita a Vigo. Bueno, en definitiva, el no ámbito político, no ámbito social e económico, é un personaxe dos máis relevantes da cidade de Vigo. Boa prova é este libro, por exemplo, publicado no ano 32, sobre a historia recente de Vigo, onde se fai unha semblanza sobre Alejandro Viana como un dos personaxes máis sobranceiros da cidade. Xa a partir dos anos 30, chegamos xa ao que é a Segunda República. Aquí o temos tamén nun balneario en Portugal, dos moitos que frecuentaba nesa época. El, cando chega a Segunda República, participa xa nos momentos, digamos, republicanos, aparece participando en un acto a favor da República en Salvaterra, con Otero Pedrallo, con Enrique Peinador, con persoeiros, como digo, moi coñecidos do galeguismo e do republicanismo en Galicia, e se converte pronto en presidente da Acción Republicana, despois Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, na provincia de Pontevedra. Aquí temos unha entrevista en el Pueblo Gallego con el como candidato no ano 1933. Esta é outra imaxe del en Palma de Mallorca. No centro está co líder agrarista, que tamén era pontearián, Amado Garra. Durante esta época, ademais da actividade propiamente política republicana, el tamén ten moita relación cos galeguistas, participa, está documentado,
en moitos actos do 25 de xullo en Vigo, no Banquete das Cabañas, intervindo el, Castelao, Valentín Paz Andrade. Bueno, como vedes, era unha persoa que tiña unha relación con moitos personaxes que son sobradamente coñecidos de todos e todas nós, non? Isto é unha carta a Alexandre Bóveda no ano 34, depois das eleccións de 33, por problemas que había sobre as eleccións, os cartos que había que pagar, etc. Esta é outra carta a carta de Alexandre Bóveda en resposta a anterior, non? Bueno, chegamos así ao ano 36, aí Alejandro Viana se presenta como candidato na candidatura da Frente Popular en febreiro do ano 36 e obtén a acta de deputado. Isto é unha orla dos deputados elixidos pola Fronte Popular. No recado están os deputados galegos, ampliado. Aí podedes mirar Alejandro Viana abaixo, a Castelao arriba inconfundible. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, con quen vai ter moita relación durante toda a Guerra Civil. A esquerda de Castelao está Suárez Tafal, que era íntimo amigo de Alejandro Viana, que foi alcalde de Pontevedra. Era tan íntimo amigo que Alejandro Viana era o padriño dunha filla de Osorio Tafal. Bueno, no ano 36 el, por tanto, consigue ata deputado, empeza a exercer esa representación e aquí vemos nunha fotografía xa o que é como condición de deputado a entrega do Estatuto de Autonomía o 17 de xullo de 1936. Bueno, o 28 de xuño Alejandro Viana vai a Vigo para votar no referendo do Estatuto de Autonomía. E o día seguinte volve para Madrid porque, efectivamente, entre outras cosas, ten que participar nas semanas seguintes na entrega do Estatuto ao Presidente da República e ao Presidente das Cortes. Bueno, chegado a este punto, que aquí é onde empeza xa realmente a historia que se conta no libro, sí que é interesante facer a seguinte reflexión. Evidentemente, Alejandro Viana, cando marcha o día seguinte para Madrid, con toda esa vida que tiña detrás, o último que se pode imaginar é que non vai volver nunca máis a súa casa, e que non vai volver nunca máis a ver a mirande parte da súa familia, os seus sobriños, os que cuidara como fillos, que vai tardar ainda 11 anos en volver a ver a súa muller. O último que se pode imaginar é que non vai volver a ver a todo ese tecido de amigos, de amizades, da política, do ámbito empresarial, do ámbito social, da sociedade, e que moitos deles van ser, ademais, asasinados e van morrer nas semanas e nos meses seguintes, non? Por tanto, é importante entender isto para tamén comprender o impacto, desde o punto de vista psicolóxico, que pode supoñer o que vai acontecer a partir do ano 36. E, ademais, con un dato engadido. Nos, evidentemente, agora sabemos o que pasou e como rematou a historia, neste caso, felizmente, en parte, non? Pero hai que engadirlle o ingrediente da incertidume, non? Da incerteza coa que se inicia esta nova etapa, donde cada día non sabes o que vai pasar o día seguinte, como vai acabar a guerra, unha vez que acaba a guerra, no exilio, en Francia, todo o que vai pasando aí, coa invasión dos alemáns, todas esas incertezas, non? Incluso logo coa viaxe ata América, non? Por tanto, iso é importante telo moi presente, non? A partir do ano 36, Viana se mantén sempre ao lado do goberno da República, sigue exercendo como deputado, nomea incluso membro do Consello de Administración do Banco de Crédito Industrial, un banco público. Dous dos seus sobriños son víctimas tamén da guerra. Un é asasinado, torturado e asasinado en Ponteareas, e outro, que era médico, que vivía en León, se desplaza a Madrid, se alista no exército como tenente médico e morre en combate. Os dous fillos deste home, de Manuel Estevez Viana, quedan orfos, a nai xa morrera, e Alejandro Viana é designado titor dos dous nenos, ainda que estaban en zona ocupada polos golpistas, pero formalmente designado para un subsidio, para poder darlles unha mínima asistencia económica dende a parte republicana. Esta é a ficha del como titor dos fillos do seu sobriño. Para que vos fadedes unha idea tamén desa filantropía e de como podía ser percibido e coñecido a Alejandro Viana en Vigo, Enrique Blaine, o primeiro alcalde republicano de Vigo, no ano 36 é encarcerado e acaba morrendo en prisión. E antes de morrer, nas súas últimas vontades, deixa nomeado a Alejandro Viana e a Eugenio Fadrique, íntimo amigo tamén de Alejandro Viana, outro empresario da conserva moi coñecido, titor dos seus 6 ou 7 fillos, non? Que isto tamén nos permite ter unha idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses, non? E para persoas como Enrique Blaine, que considera
que se é posible, os nenos teñen que quedar a cargo de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique, non? Bueno, como digo, Viana se vai trasladando a Valencia, co goberno da República, depois a Cataluña, participa en todas as sesións de cortes que se celebran durante todo o periplo das cortes na Guerra Civil, incluídas as últimas, as máis dramáticas xa, no Castelo de Figueres, no soto do Castelo de Figueres, en febreiro 39, xa con bombardeos, donde únicamente hai 60 diputados, dos casi 500 que tiñan as cortes, e donde Viana é un dos poucos que hai aí, e un dos poucos galegos, porque galegos había 4, Xoán Picallo e 2 máis, non? Bueno, chegamos, por tanto, xa a febreiro 39, e aí xa, unha vez que se remata esa sesión de cortes, todo se ven abaixo, e se produce xa todo ese éxodo, toda esa masa humana de 500.000 de republicanos que cruzan os Pirineos, entre eles tamén o propio Alejandro Viana. Cruzan os Pirineos, e se algunha virtude tamén ten o libro, cando se fala de que permite achegarse a esta historia, non? Política da Guerra Civil do exilio, e que tamén permite ver o que supuxo o exilio, porque moita xente pensa que, bueno, que o risco e o perigo estivo na guerra, non? E que unha vez que conseguiron escapar, bueno, que se escapou, se salvou. E aí, bueno, pues sí, o trauma de non poder volver a túa terra, pero bueno, refaz a túa vida como podes, e polo menos salvaches a túa vida. E non foi así en absoluto, non? E isto é algo bastante descoñecido, e por certo, en blanco e negro, pero igual que o que estamos vendo hoxe en día, non? O único que cambia é a cor das imaxes, non? Pensade que todos os refugiados que cruzan para Francia, unha parte grande son dispersados por toda a xeografía francesa, as mulleres, os nenos, os anciáns, por moitísimas cidades de todo o país, os separan dos homes, a maioría dos homes son internados en campos de concentración, que era como se chamaban en aquel momento, campos de refugiados, en praias, sin que moitos saiban do seu paradoiro, é dicir, quedan dispersados, non saben onde está cada quen, a veces os van trasladando, en praias como Argelès-sur-Mer, onde se meten a 90.000 persoas, nunha praia únicamente con arame farpado, con soldados, e pouco máis. Nas primeiras semanas non había nin teito para guarecerse das inclemencias do tempo nun inverno como o 39, que foi, ademais, especialmente duro e frío tamén na costa do Mediterráneo francés, non? Este é un deles, pero había máis praias con dúcias de miles de refugiados, donde moitos van morrer por enfermedade, de inanición, en toda esa situación, como digo, absolutamente tráxica, non? Aquí tedes outras imaxes das moitas que hai. Aquí falamos antes de Spielberg, claro, aquí está por facerse a película da Guerra Civil e do exilio, como Deus manda, que permita que isto todo se popularice e se coñeza, non? Bueno, cando Viana cruza para Francia, como decíamos antes, Viana era unha persoa diñeirada, e sabía mover capitais, tiña capitais en Portugal, e era unha persoa que puxo a bo recaudo parte da súa fortuna, porque outra parte sí que foi cautada e tiveron que pagar a sanción correspondente cando se ditou a sentenza de responsabilidades políticas. Pero ele, cando cruza para Francia, a guerra se acabou, ele podía perfectamente marcharse para México, ten xa 60 anos, podía marcharse para México, tiña xa varios sobrinhos ali exiliados, e non tiña necesidade de quedarse ali, ninguén iba a reprochar que se marchara para México, evidentemente, e decide quedarse en Francia, e Negrín nomea o presidente da República, o presidente do goberno republicano, decide nomealo xefe da sección de migración dun servicio que constitúe o goberno no exilio, que se chama o Servicio de Evacuación de Republicanos Españoles. Outra cuestión moi descoñecida e que a través do libro tamén nos permite ter unha idea cabal do impresionante que foi o traballo que fixo o goberno da República no exilio, porque ese goberno podía ter cruzado e sálvese quen poida, e marcharse, como pasa habitualmente, cun goberno derrotado, non? Pero que un goberno derrotado, que tivera a previsión de sacar todos os recursos que sacou o famoso oro de Moscú, non? E todo iso, para precisamente poder atender todas estas necesidades, e que decidan asumir a responsabilidade moral de protexer, apoiar e intentar axudar na medida do posible a ese 500.000 de refugiados que escapan porque estiveron loitando nos campos de batalla en defensa da República da Democracia, que decidan quedarse e monten o tinglado, no sentido da palabra que monta, porque é unha estructura organizativa espectacular, con todas unhas canles de asistencia sanitaria, de roupas, de alimentación, de subsidios, de aluguer, de albergues, de espazos para albergar a mutilados de guerra, a nenos, a mulleres, etc., etc., de todo un despliegue impresionante, con unha estructura e cunha dificultade
ademais engadida, que non teñen personalidade xurídica. Pensado que o 28 de febreiro, creo que a finais de febreiro, no ano 39, o goberno francés recoñece xa o goberno franquista antes de que a guerra remate. E, por lo tanto, xa a representación diplomática en París é franquista. Xa os republicanos non teñen representación ni recoñecemento oficial de ninguna clase. Teñen que actuar sin personalidade xurídica e, ademais, con ameaza dos acordos entre francos e franceses de intentar recuperar todo o patrimonio que se sacou para o exterior, donde hai unha obsesión e esa sede de vinganza que antes comentaba Valentín, que se pon de manifesto, non? Ao longo de todo o libro, esa persecución obsesiva, non? E teñen que traballar, afortunadamente, coa tutela dos mexicanos que lles dan un certo amparo e coa certa tolerancia inicial do goberno francés. Bueno, como digo, moi meritorio ese labor, incluído o de fletar os barcos, que ahora comentaremos. Isto é unha ficha do SEDE para facer o censo de refugiados, que Viana tamén participa desde o primeiro momento para intentar censar a todos os refugiados, saber onde están e ter unha serie de datos deles para poder ver que tipo de asistencia hai que darlle ou se hai que evacualos, non? Bueno, él inicialmente, como digo, se pon ao frente da sección de migración que é a que se va a encargar dos embarques. Probablemente pola súa experiencia empresarial, porque era unha persoa que sabía manexar e xestionar este tipo de cuestións, que non era en absoluto doada, e menos nesas circunstancias donde hai que manexar o diñeiro con moita cautela, non? Con persoas interpostas, con un trust, toda unha complexidade de enxeñería financiera moi sorprendente, máis naquela época, non? Bueno, él se pon ao frente e empeza a organizar eses fletes e eses embarques, algúns míticos e coñecidos, como México, bueno, aquí vedes nesta imaxe, o recoñecemento e agradecemento, non? Dos republicanos refugiados a México, non? E a Negrín, o presidente do goberno. O Ipanema, o Sinaya, o Winnipeg, un barco que se dirixe a Chile. Alejandro Viana está no porto de Burdeos acompañado de Pablo Neruda, o poeta que en ese momento é cónsul especial de Chile para organizar esta viaxe de 2000 refugiados con destino ao país sudamericano, non? Outro exemplo máis de con quen se relacionaba cando ele, que fora por circunstancias forzadas, non? Bueno, aquí vedes outra imaxe dese recoñecemento a México. Aquí tedes a Cárdenas, o presidente mexicano, que habría que facer un monumento polo exemplo, ademais, que deu México en todas estas circunstancias do apoio aos republicanos. E xa, cando chegamos a finais do ano 39, Francia entra xa en guerra, en setembro, empeza a guerra mundial, e aí as cousas xa empezan a cambiar, esa tolerancia xa se empeza a convertir en persecución, e coincide precisamente xusto no momento no que Viana é designado director xeral xa de todo o servicio de evacuación dos republicanos. E aí ten que facer frente a dificultades xa extremas, intervencións policiais das oficinas do SEDE, incautación de documentación, de cartos, causas judiciais, onde ele ten que estar indo a declarar continuamente ao xulgado entre os tribunais franceses que investigan a procedencia dos fondos, ten que sortear todas as dificultades para facer seguir chegando todos eses subsidios e ese apoio aos refugiados, que moitos siguen ainda, miles deles, ainda en campos de concentración, e así vai avanzando como pode con novos fletes de barcos a República Dominicana. É importante tamén salientar que, ademais de estar ao frente do Servicio de Evacuación de republicanos españois, Viana tamén se converte no delegado en París de organizacións galegas de América que recurren a él para sacar a refugiados en barcos de liña regular, non nos barcos organizados polo SERE, nos fletes organizados polo SERE. Organizacións como as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York ou como as Sociedades Galegas de Buenos Aires, que lle envían cartos a Alejandro Viana e lle indican que persoas queren sacar de Francia, porque son familiares ou amistades de persoas que están en América. El ten que localizalos e xestionar todos os visados, os permisos de residencia, o embarque, a compra das pasaxes, etc., para poder leválos a América. Isto é unha ficha de filiación dun refugiado, asinada xa por Viana como director SEDE, como estáis aí miles no arquivo Sabino Arana en Bilbao. Isto é unha carta tamén de Viana, das centos ou miles delas que temos, que, por certo, é unha carta que non sabía e me di conta outro día, representa así de forma anecdótica o que estamos antes da complexidade de todo o que abarcaba ese traballo do SEDE, non? Porque aquí fala de que dá conformidade para transferir unha conta corrente 472 francos de importe da construcción de prótesis para 22 enfermos. Isto era o que se dedicaba esta xente durante todos esos meses tan convulsos
a detalles destes, non? Atención tan específica ou especializada como pode ser esta. No marco de todos eses problemas, Viana ten que incluso comparecer ante os xornalistas nunha ronda de prensa en París, donde aproveita que sabía falar francés, que era unha cosa que tamén me contou o avó, que aprendera francés de novo en Vigo, e se dirixe aí aos medios de comunicación de forma moi diplomática para explicar o tema da intervención e falar moi ben do goberno francés, non? Que seguramente non era o que pensaba, pero era o que se debía decir nese momento. Chegamos entón a maio, xa os alemáns ocupan Francia e en xuño entran xa en París. 2 días antes de que entren, Alejandro Viana escapa a Burdeos, como fan miles de persoas nese momento, e ao chegar a Burdeos aínda son capaces de organizar un último flete dun barco a Cuba, donde marchan 500 refugiados, entre eles os poucos traballadores que aínda quedaban deste servicio que xa está disolto, evidentemente, nesa situación de absoluto caos, non? E el non marcha, el está ali organizando tal, organiza o aloxamento en Burdeos de Juan Negrín, de Casares Quiroga, de 15 personalidades do goberno republicano, que ao día seguinte se marchan tamén con identidade falsa chilena nun barco carboeiro grego nas adegas escondidos para Inglaterra. Pero Alejandro Viana tampouco se marchan. E eu, a verdade, que ao principio non entendía moi ben como non marchara, non? Con eles, ata que, afortunadamente, se publica un libro coa correspondencia do embaixador de México nesas datas en Francia, onde aparece unha carta de Alejandro Viana, donde el lle explica ao embaixador que no momento que os alemáns xa ocupan Burdeos, decidiu quedarse porque consideraba que a súa obriga era seguir atendendo aos refugiados republicanos. Esa é a explicación que dá, que, digamos, é aplicar a máxima aquela de o capitán é o último a abandonar o barco. E el considera que ten que seguir ali, ainda sabendo que pouco vai poder facer, porque siga habendo refugiados, e, por tanto, considera que non debe marchar e debe quedar ali por si pode ainda axudados de alguna maneira. Evidentemente, axuda ninguna vai poder dar, por lo menos nese momento. Esta é unha postal que ele envía desde Burdeos neses días dramáticos a súa irmán en Pontareas, co cuño da censura militar, donde apenas di nada, pero sí está dicindo algo importante, que é onde está nese momento, non? E, efectivamente, nos días seguintes a ocupación alemana, cando xa se firma o armisticio cos franceses, nos atopamos con que empezan os secuestros, non? Os secuestros, algúns moi coñecidos, como de Companys, o presidente da Generalitat catalana, ou como Fernández Vega, o doutor Fernández Vega de Pontareas, que estivera con Viana durante a guerra e que se marchaba a Francia, que fora o gobernador civil de Málaga, que o deteñen, o entregan a Franco e finalmente o fusilan tamén. Pois a Viana tamén o intentan secuestrar. Está documentado tamén, contado por o propio Viana, o embaixador de México e por outras persoas que o acompañaban en outras correspondencias. Intenta secuestrarlo e afortunadamente recibe unha confidencia e elude ese intento de secuestro que se chega a producir na súa vivenda con 8 alemáns da Gestapo que van ali con xente da Falange para intentar detelo, non? Inicia entón unha fuxida de oeste a leste, dende Burdeos ata Lalo-Ubesk, que é este pobo que ves aquí agora. Estos son fotos de postais deles, del e de Pastor Candeira, que era un pontearean deputado provincial, que tamén era dirixente do SERE e que o acompaña todo o tempo na guerra civil, no exilio, ata chegar a México. Moitas destas postais foron recuperadas a través da filla de Pastor Candeira, que ainda vive, e son imaxes, como digo, daquel momento, e están manuscritas por detrás con diferentes cuestións familiares. Aí se esconde durante, digamos, indefinidamente a espera de ver se ten a posibilidade de escapar de Francia. Finalmente, a través da tutela que fai México e a través tamén de Portela Valladares, de Setrús, dos dirixentes que están en Inglaterra, se desplaza a Sanary-sur-Mer, porque hai a posibilidades de embarcar. Estamos en novembro do 40, estamos en situación de solicitudes de extradición de Franco, se están producindo aínda detencións por parte dos franceses e dos alemáns, e, finalmente, Viana consigue embarcar en xaneiro do ano 41 neste barco, o Alsina, que é un barco, basicamente, onde van xudeos, checos, húngaros, austríacos, e onde consiguen meter a 200 republicanos, casi todos vascos, e entre eles tamén Alejandro Viana e Pastor Candeira e Isabel Napal, que eran as dúas persoas que acompañan durante todo este periplo. Bueno, esta viaxe, que tiña que leválos en 20 días aproximadamente a Bos Aires, se acaba convertendo nunha nova odisea de prácticamente un ano por África. O barco, como digo, en lugar de chegar a Bos Aires,
queda atrapado en Dakar, en Senegal, porque non ten permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico, era imprescindible, senón se corría serio risco de afundimento, o barco era de bandeira francesa, os ingleses non permiten, por tanto, que o barco continúe, e se quedan vivindo durante 5 meses no barco en Dakar, donde, curiosamente, Alejandro Viana pode, de novo, axudar aos refugiados, volve a exercer como valedor aos refugiados, distribuindo 100.000 francos que lle envían dende Londres, non saben moi ben como, para que os reparta entre toda a pasaxe para que podan subsistir durante eses 5 meses. Finalmente os devolven de novo a Marrocos coa incerteza de que poden ser devoltos a España polas autoridades francesas que estaban en Marrocos, os internan nun campo de concentración durante varios días, logo os liberan e Viana se instala nun hotel en Casablanca, dende onde empeza logo a facer xestións co Consulado de México en Marsella para intentar conseguir un novo barco, non? Aquí temos, bueno, imaxes de postais de Dakar, en Casablanca xa, no ano 41. Esta é unha das cartas das múltiples xestións que fai dende Casablanca, neste caso, co ex-embaixador da República en Londres, a quen lle pide axuda para que envíe diñeiro a Lisboa, a uns coñecidos que teñen ali unhas empresas, a Porto, dunhas conserveiras que ainda existe hoxe en día. E, depois de todo esas múltiples xestións del e de outras organizacións que hai en México, finalmente se consigue un barco que sae de Lisboa e que fai escala en Casablanca e que recolle a todos estes refugiados, donde Viana volve a intervir para asegurar o embarque de algúns que iban a quedar en terra tamén. Bueno, depois dunha breve viaxe de unhas cantas semanas, Viana chega o 18 de novembro por fin a México, 18 de novembro de 41, este a ficha del como asilado político, como inmigrante. Uns anos despois chega a súa muller, Josefina, esta é a súa ficha, e estas son algunhas fotos xa da súa vida en México, donde él, dentro do 41 ata 52 que morre, todavía continúa moi activo políticamente, participando en sesións de cortes que se celebran en México no ano 45, aí abaixo esa foto está con un deputado galego tamén, Pardo Galloso, e se mantén moi activo na vida política e do exilio en México DF. El ali refai a súa vida, compra unha farmacia, a convirte en un negocio próspero, a pesar xa da idade que tiña, e finalmente acaba morrendo no ano 52 en México DF. Bueno, como vedes, foi un traballo de resurrección, pero foi tamén un acto de xustiza, non? O que parece increíble é que unha vida así, ainda que parece que fixen spoiler, non contei todo, hai moitas cousas que están sin contar e que podedes descubrir co libro, pero parece increíble, pero efectivamente é así, non? De alguma maneira o libro é un acto de xustiza, a veces o penso, non creo no máis alá, obviamente, pero a veces te che ganas de creer, non? Por aquilo de decir que dende o ano 52 que morre, que estive todo esquecido, se Viana estivera en algún lugar, xa tería tirado, vamos, daría xa por perdida calquera posibilidade de que alguén, entre fora da súa familia, souberan de toda esta vida e toda esta historia, non? E cando estaba tan dispersa en tantos arquivos e en tantas fontes variadas, non? E, por tanto, a satisfacción que podría supoñer para xo día mirar non só que se recupera a súa vida, sino que ahora se está dando a coñecer con múltiples actos, con libro, publicacións en prensa, televisión, etcétera, etcétera. Por tanto, sí que dá esa satisfacción de facer ese acto de xustiza. E tamén pon de manifesto, que xa comentaba antes Valentín, a anomalía da democracia española, no que foi o seu paso da ditadura a democracia actual, de non ter feito ese traballo de recuperación e de restauración da memoria e de xustiza de persoas como Alejandro Viana. Antes se falaba do Schindler, está o Schindler portugués, se buscades en internet, Aristides de Sousa, o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, o cónsul en Marsella, con que Viana tivo moita relación, que efectivamente fixeron cosas importantes co paraugas diplomático dos seus estados, todo hai que dicilo, non é por estar de comparacións, pero evidentemente é unha situación diferente, que teñen uns recoñecementos impresionantes, a pesar de que foron actuacións moi tangenciais para o que é a cultura política deses países, con recoñecementos en todos os niveis. Alejandro Viana non ten ningún recoñecemento, non ten ainda ningún recoñecemento no seu pobo natal ni na súa cidade de adopción de Vigo. Eso ahora vamos a resolver, algúns temos afortunadamente a resolver, ainda que como yo queda feo que sexamos parte interesada ao mesmo tempo, non? É increíble que a estas alturas esa anomalía non se resolva, e ainda hoxe en día, cando se fala de memoria histórica, se discuta
si procede ou non procede, non? A lei, se hai que recuperar, se reabrir feridas, etc. E ao final todo isto queda suxeito ao puro voluntarismo e ás casualidades, porque, como vedes, neste caso, foi pura casualidade, por como a avó comentou o tema, porque a mí me deu un día xa con 30 anos casi de casar os datos, porque o meu avó aínda estaba vivo nese momento, porque guardara unhas cousas e decidiu ensinarme, e porque logo eu decidín embarcarme a investigar días, semanas, meses, anos e moitísimas horas en todas partes para intentar rescatar e resucitar a Alejandro Viana, non? Bueno, eu creo que, en definitiva, rescatar a Alejandro Viana, ademais de un acto de xustiza, tamén ten a importancia que decía antes Valentín, non? Recuperar tamén referencias, non? Referencias de persoas que nos poden inspirar a nós en canto aos seus valores, aos seus principios. Viana era unha persoa de moitos principios e de moita rectitude, e realmente Alejandro Viana pode ser un referente incluso en aspectos que hoxe en día están, digamos, de forma moi prexuciosa metidas na cabeza da xente, na sociedade galega, non? Que aquel famoso mito de que aquí nunca hubo burguesía progresista, burguesía, que tal. Claro que hubo, como Alejandro Viana. O que pasou que acabaron con ela no ano 36, e depois de 40 e pico anos, pois eso desapareceu todo, pero claro que había xente que, dende incluso posicións económicas adiñeiradas, pero persoas feitas a sí mesmo, tiñan unha trayectoria de compromiso social, de compromiso humanitario, de filantropía, demostrada as últimas consecuencias, incluso ata o punto de poñer en risco, objetivamente, a súa propia integridade e a súa propia vida. Bueno, en definitiva, damos as grazas a todos por estar aquí e por ter escoitado. Xa vos dixen que eu, para resumir, era moi malo, o sea que eu avisei. E nada, con a vosa presencia aquí, tamén me estades axudando, obviamente, a resucitar a Alejandro Viana entre todos e todas nós. Moitas grazas. Bueno, se queres, temos aí un momentiño, por se cales facer unha pregunta, aproveitade, senón os espazos teñen que marchar. Bueno, yo más que pregunta querría sobre todo agradecer el trabajo que ha hecho. Efectivamente, para mí ha sido un descubrimiento, es un familiar desconocido y refleja lo que tú decías antes, ese silencio impuesto en la sociedad y dentro de las familias, ¿no? Y luego también el poder pues tener conocimiento de todo lo que pasó, esa persecución fuera del país, que yo también lo desconocía, y bueno, y luego en concreto esta persona me parece una persona íntegra, o sea, realmente alguien con ¿cómo se dice? Con una vocación de servicio público, porque lo que me gusta mucho del libro, yo el libro lo he leído, es a través de las cartas, ahí se refleja la personalidad, sí, y se ve lo íntegro que es, una persona tan involucrada en tantas cosas y tan fuerte, ¿no? Porque para pasar todo eso que tuvo que pasar, separado, pues siempre eso, primero los demás y después él, ¿no? Y esto último que has dicho también me ha gustado, el pensar que, bueno, dentro de familias conservadoras, como yo creo que es la familia de su mujer, que era mi tía abuela, pues hay personas pues con esa conciencia de defender a las personas menos favorecidas y de ser más justo en la vida. O sea que muy agradecida por lo que has hecho, me ha gustado mucho el libro se lee efectivamente muy bien. Ahora mismo, con todo lo que está sucediendo, pues te pones un poco en la piel de lo que ocurre con los refugiados, y eso, lo difícil que fue, la angustia incluso de que ya te vas en el barco, pero incluso a lo mejor te devuelven, o sea, que muchísimas gracias. Gracias. Bueno, pues
damos por rematado e ainda o podedes abordar na rúa. Había que ter deixado 5 minutiños que está moi ben para a editorial, que se poida mercar o libro, que autor al cine. Claro, se non tes inconvinte, No, ao contrario. podes, mentre eu falo aí con Sí, tal, vamos se alguén recollendo. quere que yo asine un segundiño,